Hoxe imos a viaxar a Vinseiro e a Ribela. Pasamos primeiro por Pernaviva, que é onde realmente empeza o duro da subida. Posiblemente sexa unha das partes máis duras que hai desde Pernaviva hasta o Moucho. A partir de o Moucho é onde endurece un pouco a subida, unha pendiente uniforme hasta chegar ao cruce de Ribela. O Alto de Vinseiro é o porto de montaña máis próximo que temos á estrada de maior dificultade. Ten aproximadamente 5,5 km de longo e ten unha pendiente media do 7,5% comprobado, con algunhas rampas que teñen o 11%, concretamente despois dunha curva a dereitas de ferradura, unha reta aproximadamente de uns 250 metros que ten esa pendente do 11%, en algún momento chega hasta 11,8%. Non imos a chegar hasta arriba de todo, hasta o alto, hasta Marcofrende, porque un kilómetro antes hai un cruce á dereita que nos leva hacia Ribela. A iglesia de Ribela está no fondo da parroquia, situada nun entorno natural encantador. O retorno hacia a estrada collémolo polo Arnado e pola carretera de Codesega. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre.